A Pobra volverá a apostar polo teatro na súa programación cultural de outono. Serán un total de 7 propostas dirixidas a maiores de 16 anos. Todos os espectáculos terán lugar os domingos ás 7 da tarde, no Teatro Cine Elma, durante os meses de outubro, novembro e decembro. Nos esperamos que siga funcionando moi ben. O ano pasado funcionou moi ben, enchemos en todas as obras de teatro. Este ano con máis motivo, parece que vamos mellorando co COVID, aunque vamos a seguir guardando as medidas que nos din en cada momento. Agora ampliouse un poquinho máis o aforo. Entón, bueno, nesta nova normalidade que xa vamos mellor, esperamos que a xente se anime e que poda participar con tranquilidade. A programación arrancará xa este vindeiro domingo 17 de outubro, con A lingua das bolboretas, de Sarabela Teatro. Esta obra está basada nun relato, mellor dito, no libro de Manuel Rivas, e ademais, como característica, este ano levou o premio a mellor espectáculo nos premios María Casares de teatro. Bueno, Sarabela non necesita moita presentación porque xa leva 40 anos de actividade, é unha compañía de teatro das máis veteranas de Galicia. Outras das compañías que pasarán polos escenarios da Pobra serán Talía Teatro, con Vida de Cans. Cultura Activa Produccións representará Conexións Pingüín. Deste xeito, Produccións estreará Feminísimas. A compañía Pérez y Fernández achegará Os nenos de Bariola. Fulano, Mengano e Citano presentarán Tom Manta, poñendo o broche de ouro este ciclo teatral Excéntricas Produccións, coa obra estrela do día. As entradas a todos os espectáculos son de balde, pero será necesario realizar previamente reserva. E as reservas de entradas para asistir a todas estas actividades pódense facer na Casa de Cultura ou chamando o teléfono 981 83 15 45. A programación está organizada pola Concellería de Cultura en colaboración coa Rede Cultural da Deputación da Coruña.